foto de familia para arrancar a gala anual dos hostaleiros da provincia organizada pola PEL. Unha xuntanza ca que o sector amosa súa unión e homenaxea a dedicación dos que levan traballando anos para deixar o pabillón de Lugo moi alto. O lugar elexido nesta ocasión foi Viveiro. Na cidade do Landro deronse cita uns 150 hostaleiros de todos os puntos da provincia que estiveron acompañados por representantes da vida social e política. Ca proxección do documental elaborado pola TIC, fíxose un repaso da traxectoria da asociación que en 2017 cumpriu 40 anos. 40 anos de aposta polo asociacionismo, de traballo, de esforzo, de unión e de tantas ideas feitas realidade. Un largo camiño do que somos responsables a día de hoxe todos os hostaleiros que formamos esta asociación. A unión pola que apostou a asociación desde o seu nacemento foi fundamental para o sector. Foi fundamental para conseguir reducir custes e moitos servicios, ter un mellor e maior acceso das novidades e competencias do noso sector e conseguir ter unha voz conxunta que representase a todos e cada un dos hosteleiros da provincia de Lugo. Un sector que na actualidade é clave para a economía da provincia. Por ser un xerador de riqueza turística, de riqueza económica, xeradores de emprego, e que todos temos pois, que nos momentos de crisis fostes un dos sectores que mellor os superasteis. E posee, entre moitas características, unha gastronomía única e de calidade que nos identifica. E para comer, Lugo. É un eslogan recoñecido e valorado que define a perfección unha das nosas señas de identidade. O presidente da Deputación anunciou que a institución provincial seguirá apoiando o sector. Para que sigáis no mesmo camiño, e non vos quededes, non vos estanquedes aí, hai que adaptarse ás novas tecnoloxías, hai que adaptarse ás novas tendencias e seguir preparándose, seguir profesionalizándose, porque o sector avanza de día en día e creo que é importante. Entre os premiados deste ano, Rosario Quelle e Manuel Balseiro, do restaurante Enito de Viveiro, e Alberto García e Flor Fernández, do Mesón Alberto de Lugo. Recoñécese así a longa trayectoria destes profesionais da hostelería que dedicaron a súa vida aos fogóns. O xefe de cociña Iñaki Albistur foi recoñecido como embaixador hostaleiro da provincia 2018 por levar o catering do posto e para comer Lugo na Volta Ciclista a España.